Este domingo, Pontevedra volverá a ser o escenario dunha proba internacional de triatlón. A Copa do Mundo celebrarase na cidade e a súa organización precisa dun amplo dispositivo que afectará o tráfico, con cortes sobre todo na zona norte da cidade. Trátase un domingo, cal quere dicir que o tráfico é bastante menor que un día de semana. Por outra banda, concéntrase na zona norte de Pontevedra. Para entendernos, pola mañán va a estar comprendido entre o Ponte das Corrientes e as Pontes dos Tirantes. No? Esas son as vías que van a estar pechadas, a Avenida Buenos Aires, Domingo Fontán, bueno, todo o que é o campus universitario, parte da Avenida Compostela, e adéntrase na cidade, na zona monumental, vai a afectar, lóxicamente, a veciños de Cul Vermella, especialmente, así como Padre Gaite e Padre Fernando Olmedo. A Copa do Mundo celebrarás entre as 9 da mañá e as 3:30 da tarde. A continuación celebrarás o triatlón Cidade de Pontevedra en clave local, entre as 3:30 e as 8:30. Esta terá menor incidencia no tráfico. Así as cousas, os veciños xa foron avisados das restriccións e a policía local habilita o seu teléfono 986-833-080 para calquera consulta. A xente chama, toman nota do seu teléfono e devolvemos a chamada con súa información en particular. No? E incluso, lóxicamente, temos operativos de seguridade en caso de que sucedera calquer cousa, algún veciño que está dentro dos percorridos, pois nós temos un dispositivo especiais para poder acudir, vencese a un incendio, vencese a unha ausencia médica. A cita deportiva coincide ademais cunha data marcada en vermello para os pontevedreses e os veciños da contorna, as festas do Santiaguiño, que se celebran no recinto feiral. O acceso en coche estará limitado. Os peóns, pola contra, terán vía libre. É probable que moitísima xente achéguese a estas festas da Peregrina, como ben sabe, celebrase no recinto feiral de Pontevedra, e iso está no medio dos percorridos. Que quere dicir iso? Bueno, que pola mañán vamos a ter dificultades de achegarnos en coche, non así andando. Pola tarde vai ser moito máis doado, porque xa non se corta a Ponte das Corrientes e, por tanto, poderemos achegarnos prácticamente ao recinto. E a partir das 8 da tarde ábrese totalmente o circuito, por tanto, xa temos vía libre como para poder acceder tanto aos estacionamentos e disuasorios como a zona onde se celebran as festas. O dispositivo afecta tamén os aparcadoiros disuasorios. Estarán pechados o da zona do parquín de autocaravanas en Alexandre Bóveda, o do recinto feiral e o do Burgo, o que se sitúa diante do pabillón municipal. Un deles servirá ademais de espazo para a tirada de fogos polas festas do Santiaguiño, que se fará a medianoite.